un ferrocarril. Si ese é fundamental, esas dúas cuestións básicas sería unha aposta e permitiría poder decir e defender e apoiar de que sí se está cumplindo con un plan ferroviario. Se non é así, pois é evidente que non, que é indefendible. ¿Y crees, señora Abellera, que desde el Gobierno central o también desde la Xunta se está pensando en una alternativa a ese plan? Es decir, bueno, quizás ese plan parece que está dejando de existir como tal, pero quizás esté pensando en otras alternativas, o desde la Asociación Impulsoras es más pesimista, ¿no? Sí, a realidade indica que o único que se está a pensar é con o que estamos manifestándonos diariamente. O sea, ás 8:30 temos unha manifestación en protesta destes recortes que ademais de perxudicar aos traballadores nos recortes dos servicios públicos, porque todo aquilo que sexa público, isto é a máxima na que o Goberno da Xunta está plegado, e polo tanto ese é o prioritario, apoiar ao Goberno do Estado en estas medidas de recorte, e se podrá pensar, se podrá escribir, pero a última hora en esta comarca, se non se atenden esas cuestións fundamentales, pois non hai salida, e polo tanto a descomposición social que cada vez está máis próxima, se non se dá solución a esta sangría do desemprego, esto é insostenible socialmente, ¿no? Hablaba antes de esas reuniones importantes de seguimiento del plan, que al principio se hacían una vez al mes, posteriormente se alargaban esos plazos, se hacía trimestralmente, y bueno, últimamente pues se ha dejado de tener esa reunión. ¿Cree que digamos, es la falta de contenido para tratar esa reunión lo que está posibilitando que no se celebren? Sí, ten unha decisión política, ¿no? Que donde se establecen prioridades, como digo, as prioridades non pasan pola inversión pública, non pasan por atender o plan ferrol, non pasan por atender esta comarca. E estamos en ese debate de convencer a opinión pública que o único que se está a facer, que o que se está a facer actualmente é a política acertada. E a eso, nin socialmente está asumido, porque así está a demostrar a maioría da sociedade que se está a manifestar, e incluso os sindicatos, ademais temos demostrado os sindicatos non solamente coa movilización, sino presentando alternativas, que hai alternativas, que esa non é a salida desta situación. Entón, eles políticamente, se teñen esa decisión tomada, por falar do plan, sería unha tomadura de pelo. Aínda que no inicio plantexaban esas reunións, ademais o reforzaron, porque, bueno, é certo, había que destacar que se desplazaban a Ferrol de 2 en 2 meses, e ao mellor en algunha exigencia podían desplazarse en outras reunións, pois 2 conselleiros, era habitual o conselleiro Rueda que coordina o plan e o propio conselleiro Guerra, e outras veces alternaba coa propia Consellería de Traballo. Eso marcaba os compromisos e os seguimientos que se trasladaba ás distintas direccións xeral de esas consellerías para facer o seguimento e para poder ir contemplando e facendo unha valoración en términos de postos de traballo, donde mensualmente se analizaba cal era a situación de emprego en que sectores se estaba a dar. Eso non se está a facer porque, bueno, pues decidiron o de cortar este tipo de actividade, tomaron esa decisión política e tal. E máis, nos sorprendeu que na nosa insistencia de trasladar o compromiso cando o relevo a nivel do Estado, cando o goberno de Rajoy, pois debemos ser dos primeiros en emplazar unha reunión, ainda non tiñan discutido os presupostos, que coñecemos en que términos se aprobaron estes presupostos de 2012, pero en todo caso queríamos coñecer o compromiso do ministro, aínda que non estuvera plasmado en esas partidas, do ministro, da ministra de Fomento e do de Industria. Houve unhas primeiras conexións co ministro de Industria e nos quedamos, se había comprometido en ter esa reunión con nosotros, despois derivou a esta discusión que se íbamos todos para Madrid ou viña el aquí a Ferrol. E nosotros plantexamos como é normal o de que era máis lóxico que veña o responsable, que veña o ministro, que en Asine, a ter esa reunión con nosotros para explicarnos o tema do naval, pois non se dou esa reunión. Me parece, nosotros analizamos que podía ser unha maniobra de confusión porque era cando se iban a desplazar os compañeiros dos comités a ter a reunión que despois derivou en esta comisión que, ao meu entender,
bueno, pues si alguén pide ese tema para analizar as comisións, pero posiblemente acabe en un empantano, porque ao final se pode reunir o que se pode reunir, pero hai que asinar as partidas presupuestarias, hai que asinar esas cantidades para poder abordar esa obra, senón estamos na misma, estamos en que é necesario, en que hai estudios, estamos empantanándonos, pero a solución política, que era o primeiro que había que tomar, non se toma. E entón, nosotros analizamos que posiblemente eso fora unha maniobra de confusión, porque non sería unha irresponsabilidade que por unha discusión de ir a Madrid ou vir o Ministerio aquí non tivésemos esa reunión, estivésemos sen saber que facer con estes temas que, como antes planteei, no tema do ferrocarril e no tema do dique flotante, non? Ademais da amplitud que ten o tema do naval aquí, ¿no? Bueno, lo cierto es que la Asociación Impulsora pues ha hecho, digamos, numerosos esfuerzos para reactivar este plan. Lo comentaba antes, esa entrevista con el alcalde de Ferrol para que mediase el regidor en la obtención de entrevistas con los ministros de Industria y de Fomento. ¿Se seguirá intentando esos encuentros o digamos que ya el proceso a seguir es otro, ya sea manifestaciones u otra serie de demandas, ¿no? Nosotros hemos claro a estas alturas que coa decisión política que se está a marcar, coa política de recortes, pero recortes en todos os sectores, de forma moi grave, moi destacada no tema de sanidade, no tema de ensino, no tema da dependencia, no tema de inversión pública. No tema de inversión pública, en canto ás empresas públicas, donde se lanza a máxima o desmantelamento do sector público industrial, que é unha das preocupacións que tamén nos vamos a encontrar, pero en todo caso nas medidas lanzadas o 13 de xullo polo presidente Rajoy, pois está recollido claramente con ese tipo de situación. Isto tamén é a preocupar e veremos como evoluciona esta cuestión. Pero sí que é certo que nosotros o intentamos. Mira, unha etapa a nivel sindical, e polas circunstancias de que houve distintos relevos moitos anos e moitas horas lle dedicamos todos, eu entre eles, donde, pois mira, un fai reflexión e me tocou aquela fase de inicio, de potenciación, de poñer a funcionar, que costou de implicar a distintas administracións, e que hai que decir que daquela no bipartito había dificultades porque non se compartía a mesma aposta do plan, non a compartía concretamente o presidente Touriño con o conselleiro de Industria Blanco, e había dificultades manifestadas públicamente, pero sí que apostamos e, bueno, chegamos a funcionar, a poñer algunhas medidas e crear ilusión, e era por onde pasaba a solución, porque un ven de outras experiencias donde en esta comarca se teñen concedido axudas sobre axudas, década tras década, 80, 90, 2000, bastante millóns sin resultados en canto á creación de empleo e a dependencia que temos do naval. En definitiva, sen conseguir esa diversificación industrial. E se entendeu con estas desagradables experiencias que a solución pasaba por facer un plan integral, además das axudas, con esa inversión pública, ter actuacións no territorio para que consoliden. Senón a reflexión, que empresario vai vir aquí se non ten ferrocarriles, e para o tema de contenedores e outro tipo de actuacións, os polígonos comunicados por un ferrocarril, é moi difícil. É moi difícil e vemos a dificultade que hai para asentar as empresas que tenden a irse para outras zonas, porque, bueno, ademais das dificultades buscan outros tipos de mellores, porque o que pretenden é o consolidar a taxa de beneficio. Pero, para non derivar, sí que apostamos duramente moitas horas e conseguimos, por primeira vez nesta comarca, en un momento que políticamente tiña moitísima importancia, de estar todos os sindicatos, os empresarios, a Xunta e o goberno, o Ministerio de Industria. Non hai que olvidar que ao principio das primeiras axudas a asociación comparecían con o responsable, con o director do Ministerio de Industria para explicar as condicións e para discutir que houve que ir mellorando as condicións do préstamo en canto a intereses e carencias. Eu ese desconozco cales son os anos, parece ser que se reduxo os anos do préstamo de 15 pasa a 10 e os intereses teñen algunha modificación, pero digo que descoñezco e como non participei non vou a dar ninguna opinión. Eran momentos donde, bueno, pues
nos sentíamos un pouco protagonistas da salida desta comarca, con a aceptación do conxunto da sociedade, porque se había sido respaldado o contido dese plan, que non era ninguna imaginación de ningún invento, de produto de estudios virtuais, sino que era a realidade planteada por milleiros e milleiros de persoas en esta comarca. Bueno, pois hoxe estamos en esa fase, estou dicindo que isto está morto, pero estou convencido que así como no país, para salir dunha situación destas, é necesario o consenso, onde, unha vez máis, estar todos implicados, como en aquelas referencias históricas que recordamos, pois habrá que recurrir. En esta comarca é necesario poñerse todos en sintonía en ese proxecto. Por eso, cando defendemos o tema do dique, eu fago esa interpretación, pois é co convencimiento de que sería unha boa salida porque está respaldado e apoiado pola gran maioría da sociedade, ademais dese apoio que se manifesta socialmente con apoios técnicos, pero xinte bueno, pois, aínda que un sabe que está aquí para pelear en ese momento no que cree, en aquelas organizacións, desde logo comisións, estábamos convencidos de que ese era o camiño, pero hoxe tamén estamos convencidos que ese é un empantano e o que hai que conseguir modificar esa política onde a inversión pública xoga un papel importante. E sabemos, tiña esa posibilidade, o goberno de Feijóo, o goberno do Partido Popular aquí en esta comarca, con o que sabemos polas que leva pasado, polas dificultades que ten, polo que leva chovido, pola crise que non damos ao leo naval, merecía esa aposta. En todo caso, os recursos que temos, como dixen antes coas ayudas, se podían reorientar e salía maior rentabilidade e se sentiría esa xunta implicada, do que hoxe, pois bueno, pois estamos volcados e temos o convencimiento de incorporar a esa maioría social, que, como decimos, están legitimados, pero cuidado, que con estas contestacións como a da 19, como a última do 19 de xulio, onde participa o 90% da sociedade, se está incorporando esa conciencia social, eso ten que modificar vontades do goberno e ten que reconsiderar ese camiño, senón a situación é difícil. Para elo estamos a lanzar, ainda que non ven a punto, pero sí que garda relación, porque está detrás de todo isto o tema de exixir un referéndum para que o país se pronuncie, porque hai ese total rexeitamento unánime ás políticas que se está a facer porque non se ve salida. As cifras de desemprego non se ve salida. Non hai que ser moi técnico, moi espabilado para saber que se en esta comarca se recupera o naval, bueno, pois estamos a defender eso, estamos a recuperar posiblemente de forma inmediata máis de 15.000 postos de traballo que repercute no conxunto da comarca. Un calquer empresario que se poida falar en esta comarca coincide que a crisis se fai cada vez máis difícil, máis costa arriba, por esa razón, non haber traballo e non haber que non fluye o sistema financiero, porque non hai esa aposta, non hai esa credibilidade e nadie quere asumir ese tipo de risco, ¿no? Bueno, pues presidente de la Asociación Impulsora del Plan Ferrol, Xula Velleiras, seguiremos atentos a ver si se produce algún tipo de reacción por parte del Gobierno Central ante las demandas de los sindicatos y de la entidad. Y bueno, como siempre, muchas gracias por haber estado en este programa. A vos a disposición. Y a ustedes también, gracias por haber estado ahí. Nosotros nos vamos, ya volvemos el próximo día aquí en Espacio Abierto.